Un dos edificios máis emblemáticos da Ribeira Sacra atopámolo en pleno centro de Monforte de Lemos, coñecido como o Escorial Galego, este espectacular e monumental edificio situado no campo da Compañía e o legado máis valioso deixado pola Compañía de Xesús en Galicia. O Colexio da Nosa Señora da Antiga é tamén coñecido como Colexio do Cardeal. A razón é que foi o Cardeal de Castro, fillo da terceira condesa de Lemos, Dona Beatriz e Álvaro Osorio, quen ordenou a súa construción a finais do século XVI. Os primeiros en rexentar o recinto educativo foron os xesuítas. O conxunto pódese visitar e ten varias partes que merecen unha parada. Unha das máis espectaculares é a propia fachada, de estilo renacentista. Está feita de granito do país e supera os 110 metros de lonxitude. Tras ela, accédese aos claustros. No centro está a igrexa, de gran interés artístico. Cabe mencionar o retablo renacentista tallado en madeira de nogal, obra de Francisco de Moure. Aquí tamén podemos ver a tumba do cardeal Rodrigo de Castro. Outro dos espazos imprescindibles é a sacristía vella, reconvertida en museo. Para acceder a él hai que pasar por unha fermosa escalinata digna da rica colección artística que o seu interior custodia. Hai dous cadros do Greco e ata comezos do século XX aquí podíase ver unha importante obra do pintor flamenco Hugo van der Goes, que se vendeu para sufragar as obras de reforma acometidas no edificio. Na actualidade, o edificio segue sendo colexio, xestionado polos Escolapios e patronazgo da Casa de Alba, heredada no século XVIII do Condado de Lemos.